Tauro ou Taurus é unha constelación zodiacal e destaca sobre todo no ceo invernal. Tauro atópase rodeado polas constelacións de Perseo, Aries, Auriga e Orión. As súas estrelas máis brillantes son, primeiro, as Híades, que é un cúmulo aberto cunha magnitude de 0,5 e atópase a 151 anos luz da Terra, con forma de V oblicua. Tamén podedes ver Aldebarán, que é a segunda máis brillante, que é unha xigante vermello anaranxada cunha magnitude de 0,87. Atópase a 65 anos luz da Terra e ten unha luminosidade de 425 soles. As terceiras máis brillantes son as Pleiades, cunha magnitude de 1,6, son un cúmulo aberto no que se están formando estrelas actualmente. Atópanse a 440 anos luz da Terra e o seu nome en grego significa pomba. Tamén son coñecidas como as sete irmás. A quinta máis brillante é Lambda Tauri, cunha magnitude de 1,87, é unha estrela triple que se atopa a 370 anos luz da Terra e ten unha luminosidade de 95 soles. A sétima máis brillante é Ain, cunha magnitude de 3,53, é unha xigante amarela anaranxada. Atópase a 155 anos luz da Terra e ten unha luminosidade de 73 soles. Tamén pertencen a esta constelación a cuarta estrela máis brillante, que é el Nat, cunha magnitude de 1,68, é unha estrela compartida coa constelación de Auriga. É unha xigante blanco-azulada, cunha luminosidade de 700 soles, atópase a 131 anos luz da Terra. E tamén está a sexta máis brillante, que é Zeta Tauri, cunha magnitude de 2,97, ten unha luminosidade de 417 soles e atópase a 5.700 anos luz da Terra.